gordinho. Meu gordinho. Mira, para non gustar o verde, a colpitufo, Mira, mamá, que está por aí. Anda por aí, mamá. Anda por aí, mamá. Sí. Aí temos a Aldina. Que bonito, mira, a miña avó é a mellor, claro que sí. A avó de Gabriel. Home, non. Que tal, Gabriel? Bueno, Gabriel é compañero noso, non sei, sabes? Sí, bueno, sí, máis xa teu, falamos. porque se apelida Fuentes. Sí, xa falamos antes, que non sei se temos familia en común, pero él colabora, bueno, traballa coa xente do G24, informativos, e ademais fai vídeos curtos, pero ademais no tempo libre, víamos aí a túa conta en Twitter facendo vídeos coa túa avó Aldina. Ai, que son o seu máximo fan. Como non vos fan desta muller? Que bonito. Aldina, saleu bon o neto, verdad? Saliu vos, saliu. Pero do bigote ese. Ai, o bigote non importa. O bigote... Que máis dá o bigote? Seguro que lle mandache cortar moitas veces. Non. Bueno. É das que menos, é das que menos na familia. Pólleme moito co bigote, eh? Se lle gusta a él... Pois non me digas máis, está dicindo, se lle gusta a él, que non che gusta a ti, Aldina. No, a mí gusta-me igual. E tanto me gusta con bigote como sin bigote. Ele é guapo igual. Ese bon chaval, traballador, comedor non se ve, eh? Comedor, o que lle gusta? Fajo que poda, abuela, non me culpes. Ela pon a súa parte, tamén é O verdade. que lle gusta come. Pero o seu prato favorito que lle faz ti, cal é? Bueno, o meu plato favorito é xamón asado, que lle Verdad? encanta. Sí. Carai. Xamón asado, así da xa. Bueno, Aldina e Gabriel veñen de Pazos de Borbén, é así, Pazos de non? Borbén. Pazos de Borbén. Chamou má atención na ficha que lentí, Aldina, que con 9 anos, puña así, na ficha túa, que con 9 anos quedache sola. Quedei antes, de 9 anos. Antes de 9 anos. Por que pasou? Ainda non tiña 7 anos. Pois, pasoume que quedei huérfano, morreu miña nai, e tiña un irmán... Tiña 2 irmáns, pero un estaba en Alemania, o máis vello. E tiña 20 e tantos anos, era un chavaliño novo aínda. O sea, había un irmán en Alemania e outro estaba contigo. E outro quedara comigo, pero o que quedara comigo, pois era moi noviño tamén. E eu, claro, era unha nena, que é unha nena ahora de 7 anos. 7 anos. Unha nena ahora de 7 anos empecé ao colegio. Que fixeche? Que fixe? Fixe moitas cousas. Ou que fixeron contigo? O que fixeron comigo. Para onde te mandaron? Pois estuve na casa unha temporada porque o meu irmán estaba na casa, o máis novo. A pouco de morrer miña nai, viunos un aviso de que morrera o que estaba en Alemania. Vaya, pues, Ao cabo dun mes. moi novo tamén. Moi novo tamén, porque foi en tempos de guerra, estaba traballando na vía do tren, e había unha granada, por rentou a granada, el... No 40 e pico, claro. Quedou ali. E todo isto hai que entender, que non o dixemos aínda, que especialmente duro porque a túa nai tiña que sacar a 4 fillos adiante, pero era nai solteira, que por aqueles tempos... Era nai solteira. E naqueles tempos non había. Entonces tiña que traballar sí ou sí. Entonces ele era moi noviño, pero marchou a ganar a vida, pero ela morreu e ele morreu. E quedou outro irmán comigo. E entonces eu quedei uns días, non, unha temporada pequena, con ele. Pero claro, como era tan novo... Cantos anos tiña? Pois tendría 17 ou 18 anos. Era tan novo, non tiña a cabeza pausada, non... A ver, O sea, quedou teu irmán de 17 anos e ti con 7, quedades os dous ali na casa. Quedamos os dous. Entonces había gando na casa, había vacas. E eu, por Dios, soltaba as vacas, e facía comida para min, o que podía. Con 7 anos, non? Tú acordaste perfectamente de todo. Iso sí me acordo todo. Por desgracia, sí me acordo todo. Entón non seguiche na casa logo, fixe para outros. E despois, pois, colleu a maestra do pueblo, que estaba ali moi cerquiña da miña casa onde eu vivía, e levoume para a casa dela, pero antes de ir para a casa dela formaron un consejo de familia. E foron ando a Xovez para me levar para a casa dela. Estuve na casa dela, tiña unha prima madriña, pero tampouco estaba na casa, estaba servindo fora. Pero entonces eu estuve uns anos con eles. A casa da maestra? A casa da maestra. Cando cheguei aos 12 anos, pois a miña madriña viu para a casa. Era prima e madriña, éramos fillos de hermanos. Ela da nai dela tamén morrera. E
viu para a casa e eu penteuseme na cabeza de que tiña que ir por onde ela, para a miña casa. É a tua familia, non? Xa tiña 12 anos. Entonces, claro, cando fui para a casa, como fora polo xuez para a maestra, dicíame que non podía marchar. Quen? Eu escapelle da casa, a maestra. A maestra non che deixaba marchar? Non, Porque a vida con ela tampouco foi moi doada, non? non. A vida con ela levoume para ali para curarlle das cabras e das vacas. E mandarme curar as vacas Para traballar. para as fincas. E era nos días pequenos, nos días de inverno. E mandábanme con un bocadillo, un cacho de pan e unha arenca no medio. E eu iba cojando para... Pero era porque non tiña a maestra ou para... Porque non tiña, sí que tiña. Naquela, a maestra daquela, non é que fueran ricos como se chama agora a xente rica, pero tiñan. Eles tiñan, ela era profesora, ela poña clase na casa dela, Pero ti non che dou clase, que se outra. Como que non che deu clase? Non, por desgracia, pois, sí, aprendeu-me uns números a noite cando viña para casa. Aprendemos os números. Se te leva a maestra para a súa casa e non che dá clase para que aprendas e tal, aí xa estás retratando. Eu quedei, pódese dicir, era un analfabeta. Pouco sabía, apenas sabía escribir o meu nome. Sí. Eu, despois, cando xa tiña 12 anos, fui para a casa de miña madriña, formamos unha vida. Teu irmão seguía ali? As dúas, meu irmán ainda seguía ali, pero despois marchou a traballar. Que, por cierto, que tamén morreu polo mundo adiante. Morreu un león. Novo tamén? Sí. E entonces, pois, que lle quero decir? Formamos unha vida as dúas. Eu crecín con ela, e despois casei e me formei unha vida eu tamén. E que quería dicir, porque outra das cousas que me chamou moita a atención cando li na tua ficha que cando te casache, o día da boda, que era a primeira vez que comías patacas fritas con bistec. Nunca na miña vida comeron bistec. Nunca comeras un bistec hasta que te casache con 22 anos? Con 22 anos. Nunca comeron bistec. A maestra nunca che deu bistec. A maestra comería bistés. A maestra, eu non sei se os comía porque eu non os mirei comer. Eles comían moita carne de porco, falando así. Era o que comían. Eso sei que o comían. O resto facían caldo, facían papas... Acolleronte directamente para ter man de obra na casa. Para traballar. Barata, para traballar e para nada máis. Para traballar. Bueno, e casaste con 22 anos, non? Bueno, pero a partir de aí xa a cousa vai mellorando. Despois formei unha familia, tive os meus fillos, a fina de... Tive 4. 4 fillos? Sí. 3 vivos e un falleceu. Teño 3 fillas estupendas, teño uns netos estupendos. Cantos netos tens? Teño netos, teño 6. Oh, que maravilla! Pero teño 7 bisnetos. Que maravilla! 7 bisnetos? 7 bisnetos. A mí fixeron unha abuela antes dos 40 anos. Pero que maravilla! As miñas fillas. Fixeron unha abuela antes dos 40 anos. Tú leas polos netos e polos bisnetos. Home. Dou fe. Ti que é o neto máis novo? No, que va. A miña irmá pequena ainda é a máis nova, non? Sí, no, que va. A máis nova é Sofía, sí. Ten razón. Que historia... A neta máis nova é Sofía, é irmán de A miña Gabriel. irmá pequena, sí. Ti cando te enteras de toda esta historia, bueno, todo este resumo que fixemos? Bueno, uns poucos, claro. Nas comidas familiares, comentando un pouco curiosidades da avoa e tal, e vas te dando conta de que a historia viva, a miña avoa. É dicir, malia todas as cousas malas que pasou, sufrindo todo. A guerra, a fame, a miseria... Tú cantos anos tes? Eu teño 20, como acordo, 24. 24. Da túa edad, ela xa levaba... O que vivir. Estaba casada, xa tiña... vivido... O que acaba de decir, que con 7 anos que iba coas vacas por aí, hoxe en día os nenos con 6, 7 anos parece que son casi bebés. Son bebés. Son bebés. Non ir coas vacas, sino que iba coas vacas cun cacho de arenque. Con un cacho de pan e unha arenca no medio. Un cacho de pan e un arenque. E eu comía xa polo camiño. E cando chegaba... Pero era o que tías para todo o día? Eso non tiña máis comer. Despois tiña agua. O que é precioso é ver como mira Gabri a súa avoa. Joa, porque eu teño devoción absoluta por ela, para min é... A verdade é que sí, eu tamén non miro moito a ele. Bueno, foi o que se criou verdadeiramente na casa comigo directamente. A verdade... Pode dicir que ti queres máis que os outros, eh? Non, quero a todos por igual. Non, quero a todos por igual. Pero a ele queríaino, eu axudei-no a criar na casa miña. Xa vamos. Temos unha chamada. Vamos agora. Unha última cousa. Agora tú mira a vida túa
a vida de antes e a vida dos teus netos e de bisnetos ahora, como cambiou isto e non tanto tempo, Aldina? Cambiou demasiado, demasiado. Por que dis demasiado? Porque sí. Por que o dis? Porque agora, Non se valoran as cousas? sí, as cousas non se valoran como se debían de valorar. Tampouco se valoran como se debían de valorar. Porque se valoraran ben, moitas veces, cando se tira a comida que sobra, algún tempo non a tiñamos, sabes? Ou cando, a veces, cando se ponen encima, isto non me gusta, isto non quero. Exactamente. E agora, pois, temos as cousas e non nos apreciamos. Algo de razón. Isto non me gusta, isto non me sabe, isto non o quero. Sí, esta chaqueta non E quero. entonces faise outra cousa. Aquela era o que había, e se comías, comías, e non comías, pois a ver sin comer. Perdón, Vas Aldina. a caso, contestar. Tes boa razón que había que ensiñarnos ben a valorar as cousas. Pero agora non Porque agora parece que nada ten valor. Agora non nada ten valor, pero tampouco son só os novos. Tamén xo os vellos temos vicio. Sí. Sí. Os vellos xa temos vicio. ¿Quién anda ahí? Dime, Juan, que pasa aí? Hola. Hola, Hola, ¿qué tal? ¿Quién anda aí? eu son Tina. Quería falar con Aldina. Fina. Tina. Ai, a miña filla é máis bella. Sí. Que a súa queres falar con Aldina, non? A miña filla é máis bella. Eu quería falar con Aldina, claro, si Espérate, vou facer me deixades. un Pongo Roberto manos Vilar. libres, A miña filla é máis bella. Ahora chamo facer un Roberto Vilar a este. É que ten Bluetooth, xa o sabía. Claro. É a tua filla máis bella. É a Como miña se filla chama, máis Tina? Ernestina. Ernestina. Moi boa tarde, Ernestina. Tina. Hola, Juan, ¿qué tal? Hola, mamá, É un ¿cómo teléfono, estás? podes falar con él ou podes falar sin él. No, directamente, Vai xa. funcionar igual. Bueno, Estamos aquí escoitando, bueno, embobados, enamorados da tua nai, escoitando a súa historia. E... É normal. Home, claro. Ten moita historia que contar, é moi bonita. Moi bonita. bonita son unha, outras non tanto. Bueno, bonito é salir adiante, Aldina, non? Bonito é salir adiante. A vida ben como ben. Se vamos a explicar a ti. Puxeste era guapísima, Está moi guapa, Felicidades. Bueno, esa é guapa, Era guapa, pero hoxe está moito máis guapa. Pero Guapa, non tamén non fixemos nada, Tina. Veo ela así de No, guapa. está moi guapa. Así de guapa. Tamén é moi nova. Sí. Teño 86 anos. Iso non é nada, mamá. Estás Iso espectacular, non é non me nada. digas eso. 86. Sí. Eu, se non tuviera as dificultades que teño nos meus huesos, eu non me sinto maior. Pero da apariencia estás... Eu non me sinto maior. Estás espectacular. Eu sinto-me maior por os huesos. Se non eu non me Pero sinto porque tens maior. dolor de huesos. Uf, Bueno, claro. A ver, hai unha edad que todos temos algo. Todos vamos ter algo. E co traballo que debeu levar ela, pois supoño que tamén, non? Da columna estou fatal e, bueno. Oiche, mira, xusto antes cando estabas chamando, Tina, Sí. estaba falando de como cambiou a vida, de que agora non valoramos as cousas, pero ela xusto estaba dicindo que non sala a cuestión dos novos, estaba dicindo túa nai, a ver se nos explica eso, que os vellos tamén temos moito vicio, dicías. Sí. De que? De que? No. De que agora sobran as cousas e non lle damos o mérito que temos que darlle. Cas que pasaste. Sí, das que pasamos. Que guapo. Agora sobranos todo, agora sobra todo. Porque eu a veces, a ver, non é verdad, e se me sobra un bistec, pois un día por non o como. Si, xa non lle damos valor. Xa llevo todos gatos. Sí. Entonces, a ver, Tina. é certo ou non? Hola. Estamos aquí coa túa nai, con Gabri, tamén, e a Gabri caínselle os ollos e a baba Pero mirando... Tina é tua nai. É miña tía, miña tía. É a súa tía. Caínselle a baba mirando para a súa boa, pero queríamos tamén saber, pois, como é Aldina como nai. Vamos a ver, eu como nai nunca tuve queixa nin de nai nin de pai, pero sobre todo de nai, pois maravillosa. Teño que darlle moitas gracias polo cariño que nos ten, por como é, por como nos acolle, por como nos recibe, que nos vamos onda ela cos brazos sempre abertos. Ela sempre ten todo para toda a familia, ela nunca se deja nada. Non dá máis porque non pode, porque se non daría, creo que a vida por nós. Non podo dicir máis cousas ninguna, simplemente dicir que está moi guapa, que a queremos moito, que a quero moitísimo, en compañía de meu pai que está aí, que están os dous hermosos. É moi ben, que está moi guapa, que a quero moito. Quero ti moito, mamá. Quero ti moito. Te quero a ti, filla. Gracias.
Gracias, alégrome. Gracias, Gabriel, que tú sí que eres un artista. Gracias, Sí, Tina. porque aquí hai moita culpa de todo isto de Gabriel, Tamén merece o seu reconocemento. Pero mira que importante... Merece o seu reconocemento, sí. Que importante é, entre todo o que dixeche tamén, o de vela tan guapa, porque despois de todo o que leva pasado túa nai, eu entendo que para ti agora pos a televisión a día de hoxe vela aí guapísima como está, ostra, e iso chegache dentro, non? Chégame moito, e máis vivindo, porque eu sou a máis bella, e vivindo o que realmente era viviu e sufriu para levarnos adiante, para ternos a todos os fillos e a todos os netos como nos ten hoxe. Porque, Aldina... O que eles sufriron. Ás veces pensamos, se a vida che ven mal, hai menos xente que lle ven mal, regular, cando che ven mal, de principio, despois, faiche apreciar mellor todo o que ven despois. Hombre. Faiche valoralo máis. Ben seguro. Sí. Claro. Ben seguro. Se pasas unha miseria como pasei eu, despois valoras todo máis. Moito máis. Porque se estás sempre, claro, non sabes o que é. Porque eu pasei bastante miseria, por desgracia, non por sorte. E a veces non se sabe o que estar ben hasta que un está mal. Sí. Alina, gústame moito escoitar a Tina, que repetí moitas veces quérote moito. Moitas veces nas familias non decimos iso, sobre todo a cara. Non sei se vos sodes tan agarimosos ou non. A mí emocionou-me. Bueno, mamá, non tes porque neixo non, vamos a ver, neso se trataba, pero non quero que chores. Non quero que chores, quero que estés moi feliz e moi contenta, porque é un día moi bonito, vale? Gracias. Non, me emocionase porque vos ves felices a vos tamén, verdad? Claro, sabe que nós queremos, eu son Tina, sabe que quere tamén Salvador, os meus fillos, tanto Marián como Pablo, o Birneto, Enzo, que está de por avisa Aldina. Pero tú mira, Tina, ahora, tú ahora que estás vendo pola televisión, é imposible que alguén diga que ten 86 anos, É que miña nai conservase moi ben, pero que eu tamén teño 63 e non é por presumir, pero son filla dela e parece unha moza. Seguro que sí, non chama a atención, 86 anos. E con quen vives? Con quen vives, Aldín? Eu vivo sola, pero non estou sola. Pero vives sola? Vivo sola, a ver, durmo sola. E mentras podes? Vivo sola na casa, pero non estou sola. Porque hai xente sempre. Porque eu teño unha filla nun lado, outra filla no outro. Esta está máis longe. Esta está máis longe de mí, pero teño unha nun lado e outra no outro. Eu estou no medio. Eu estou no medio delas. Teño a casa no medio. Para que non se peleen. Non, cadrou así. Fixeron na casa paterna estou eu, e elas fixeron casa cada un. Para que tú manejaste perfectamente, non necesitas axuda para nada. No, bueno, eu necesito axuda, moita axuda, me axudan moito, están sempre comigo. Bueno, os netos, as fillas están sempre comigo, sempre. As dúas, estas están sempre comigo. E os netos igual. Que ben. Esta non pode porque esta está longe, pero as outras están todas comigo. Importante o que dixo é que vives soa, pero que non te sintes soa. Non estou sola, pero non estou sola. Tina, pois moitísimas grazas, sobre todo tamén por darlle esta sorpresa a túa nai, que non contaba con falar hoxe contigo aquí en directo no Quen Anda Aí. E parabéns, porque os que estamos aquí respiramos moito amor nesta familia, e iso é moi bonito. Vale, pois moitas gracias, Juan, alégrome de falar contigo un montón. Cuidaima ben, mandaima ben para cá. Sí. Vamos a dar un vaso de viño e listo. Vai pa aí. Mira, xa estou bebendo agora. Mira, gracias, Tina. Moitas gracias. A xente que pasa mal, moitas veces pasa que son grandes amantes dos animais. Creo que é un pouco o teu caso. Sí, a mí gustame todos. Todos. Vacas, cas, gatos. Todo. Todo que sean animales, a mí gustame cuidar de todo. Tiñas uns gatos que querías dar, que non... Sí, deinos xa, pero... Sí. E sí, ainda me queda un. Pero porque pareu unha gata, ou que? Sí. A trouxo... Deixo me traer solo. 3, bueno. E xa tes moitos, claro. Sí, xa, teño máis. E can? Tes can? Ai, mira os gatos, salen aí. O can, tive un canceño, sí, pero morreume hai poucos días. Morreu can, hai poucos? Sí, porque era velleño xa. Cantos anos tiño o can? 16 ou 17 anos xa tiño. Carai. Mas que dan peniña igual, verdad? E veu verdad? un veterinario 3 veces, pero xa me dixo a primeira vez que viu que non... Porque empezou a sair das pazas detrás, empezou a caírse, empezou a arrastrarse, non andaba... Comía, pero... Entón, ahora na casa que tes, o gato?
Teño gatos. Un está en adopción, que Teño digamos gatos, aí... teño gatos. Mira, Aldina, mira, Aldina, mira. Aldina se llama mi vida e teño aquí un regaliño. Parezco Pilipampiño. Bueno, sí, sí. Moi bueno. Moi buenos. Que tal, Que Otavio? significa isto, Octavio? Aldina significa unha cousa. Ai, mira, eu como sei que botas en falta o teu canciño, pensou todo o equipo e dixemos, por que non lle regalamos un cachorriño? Mira, eu agora mesmo non tiña pensado de coller ningún, de momento. Pero basta, que cho regalemos nós. Gracias. Por eso, gracias, home. Bueno, iso tamén non ten que... Claro, tamén non ten que ver ela. Si que quere, o verela. mellor... Nos queremos gracias. cho dar de regalo, ahora tú, claro. Tú probo y a ver. No, próbalo. Bueno, pero como ahora non lle apetece a ela entrecan. Con todo respeto, pero vou dicir unha cosa, sabes como se chama? Margarida. E xa sei eu, porque eu teño poderes tamén, como María Loba, que esta cadela vai che traer suerte na vida. Porque é feitiña. Pero moi noviño, que? E novilla ten 3 meses. Ten 3 meses. É preciosa. Pensei que era máis. Pero vai medrar moito, Ceca. Non vai medrar moito. Sabes por que a escollín? Porque é zouponciña. Entonces, necesitábamos unha cadela que fora tranquila, non unha fervellona cando vera por aí. Xa fastidiamos a Aldina, xa está Aldina. Na cago, na marca. Aldina. Non quería eu can. Aldina. Ahora mesmo non tiña pensado. Ahora mismo non, pero dentro de media hora, sí. Bueno, que eu pense, non? Vale, claro. Sí, pode estar un ratiño con... Como se chama? Margarida. Margarida. Está un ratiño con Margarida. Porque Margarida busca un fogar. Que está buscando un fogar. Buscamos unha maneira de levar. A ti por iso non te preocupes. Estamos buscando un fogar. Entonces, hasta é unha pena. Porque se non a levas ti, vai a levar outro. E despois a suerte que lle vai traer Margarida, vai pa outro. Bueno, Pensámoslo. xa mirarei. Bebe auga. Se quere can, Octavio. Ai, pero non é can, que é cadela. Se quere can, vai a buscar outra cousa. É cadela. Unha tarta, guau. No, porque ela sabe que nós, todo o equipo, lle trouxemos con todo o amor do mundo. Por que non queres can ahora? Por que? Bon, porque agora xa son maior, que sei, eu teño... A ver, teño galiñas, teño... moito traballo? Teño unha Tes medo que che dea moito traballo? Teño unha becerra a criar na corte, grande xa. Pero por que non queres o can? Que che dá traballo, o que? Hai unhas semanas dicías que querías can, que botabas en falta o pitufo. Si, botou en falta, pobrinho. Botalo en falta. Botou en falta porque lle quería moito. Igual nos adaptan tamén. Será máis Eu sustituto creo que que nada. podemos deixar que Adaptas Gabri, Octavio e Aldina falen sobre o futuro de Margarida e Margarida, o galla teña a sorte Pois que vale, esta muller falamos. seguro que te coidaría moi ben, pero que decida ela, Claro, que o vexa. ti decides perfectamente, non xa despois xa levamos á casa. Xa, unha vez que decides unha cousa ou outra, non xa levamos. Bueno, E se pues- decides que non, xa levamos igual tamén, non sabes? Mira, que boniña, mira que cariña ten. Mira, ai, Que boa, Temos que ir ao concurso. Aldina, Gabri, mil grazas por estar hoxe con nós. Se sabedes que nós decimos que buscamos a mellor aboa de Galicia, pero realmente todas as aboas de Galicia merecen ser as mellores, dende logo aboas como Aldina, e gustanos falar con... Sobre todo con xente que superou de todo na vida e ten ese carácter pois forte, rexo e tamén festeiro, que tamén sabemos que che gusta cantar hoxe non nos deu por ali. É lo que non quere can. Ahora, do Porque non resto, quere o can. que queres. Bueno, E unha maravilla de muller que me parece a min que despois de falar con Tina, co teu neto, que eres como áncora para toda a familia e que é moi importante para todos. Pois moitas gracias por me invitar. Non comiche nada. E estamos aquí, non comiche nada. Como que non comín se librei o plato.